Bon, pois esta vai ser unha outra revista de equipamento para facermos esgrima histórica, para practicar a arte do combate, mas esta vai ser moito breve, a diferencia das anteriores, doutras, porque aprende moi sinxelo e porque hai outra xente que xa dixo antes que a min o que era necesario decir a respeito dela. Veño falar do Gorxal, do protector de Gorxa, que desenvolveu Vitis Historical Fencing, aguardo estar a dicer ben o nome, que é unha empresa, unha organización lituana que desenvolve equipamento para esgrima histórica. Parece que estes son as primeiras pezas que están a producir. Estes gorxais podéis encontralos a venda en varias loxas online, por exemplo, en Tempus Fugitives, que acho que vende no Reino Unido e tamén na Franza ou en Italia, non lembro agora mesmo, e acho que Arcensis, por exemplo, tamén ia distribuílos para venda. O motivo polo que quería facer esta review e quería destacar esta peza é que eu levo moitos anos xa nisto. Intentei moitas veces utilizar gorxais e protección para gorxa, sempre eran incómodos, sempre afogaban demais, apertaban demais, sempre interaxían mal coas xaquetas, coas casacas de esgrima histórica, e, esta peza de equipamento é extremadamente leve, extremadamente fina no que é o espazo que ocupa, máis sendo ríxida como é, ofrece unha boa protección especialmente para a tráquea e tal vez para as vías do lateral do pescozo, que son partes delicadas. Veñen nunha única talla, polo menos até o momento, mais é posíbel retirar a cobertura interior de goma eva, que ten un velcro. É posible retirala e sumerxer uns segundos en auga fervendo a peza para abrandala e despois poder esticala. Estos son instruccións que proporcionou o propio vendedor, por tanto son, digamos, oficiais. Son tan fáceis de por e de tirar como facer así, e xa está. Esta peza colocada, non hai que andar axustando velcros ni nada semellante, e veis que protexen fundamentalmente a tráquea até o esternón realmente, e non protexen as clavículas. É un aspecto relevante porque sei que hai xente que quer ter esa parte protexida, mas estes están pensados para protexer estrictamente o que é a gorxa, o pescozo. A rotura dunha clavícula é desagradable e é certamente incómoda e preocupante, mas non é mortal. A rotura da tráquea é un problema grave. Vale engadir que o feito de ser minimalista, de non ter proteccións para as clavículas ou complicacións adicionais, fai que, evidentemente, non limite o movimento dos brazos, quero dicir, en ningún sentido. Entón, iso é tamén un aspecto importante a ter en conta. Hai, por certo, outros modelos. Hai nos que protexen a parte traseira da caluga con máis placas articuladas, como as que protexen a gorxa, e hai nos tamén que teñen unha lama adicional ou unha articulación nesta parte, supoño que permitindo un poquinho máis de articulación da caluga, do pescozo, do conxunto do pescozo. Mais na realidade, eu non os probei, por tanto non podo opinar con rigor, mas non os acho moi necesarios. A protección da caluga adicional que proporcionan só cubriría a parte superior da columna. Está ben, evidentemente, mas van dificultar esta acción de tirar con facilidade a protección, por tanto van reducir a posibilidade de que a poñamos, porque todo o que engade dificultade diminúe a facilidade para vestir as proteccións e, por tanto, aumenta as probabilidades de que decidamos que non me apetece poñela, hai moito traballo. Entón, penso que esa parte non é moi necesaria, porque de todos xeitos a máscara debería de ter unha protección boa para cubrir tanto a caluga como a parte superior da columna, e a articulación adicional no pescozo, é certo que pode proporcionar unha relativa rigidez,
se callar ter unha articulación a maiores aquí, bueno, podría estar ben, mas tampouco acho estrictamente necesaria. E o feito de que sexa unha peza, desde logo, distribúe os impactos e fai que, pois que calquera golpe que poida caer nesta zona reparta o impacto sobre o conxunto do pescozo e non só sobre a parte superior ou inferior. Por tanto, e ademais, esta é máis barata. Por tanto, francamente, eu penso que con este modelo, que é o modelo lixeiro, tende suficiente. Non penso que sexan necesarias máis proteccións, máis complicacións. Como detalle adicional, direi que o fabricante permite unha lixeira personalización, unha lixeira customización nas cores da goma eva. Ten unha paleta de cores na que se pode escoller, amarelo, vermello, verde, e tamén nas cores das cordas, dos elásticos, sí, porque son elásticas, dos elásticos que terman das placas articuladas do pescozo. Por defecto é todo preto, eu escollín estas amarelas por facer un pequeno detalle ao logotipo da sala, mas podedes escollerlas de cualquier cor, e é outra vantaxe adicional de comprar directamente ao fabricante. Alén, repito, de un precio menor, porque vende el e non está vendendo a través dun intermediario, e imagino que alén da posibilidade de pedirlle calquera tipo de personalización. Por exemplo, se alguén tivese un pescozo moi pequeno ou algunha cousa así, ou se quixésedes proteccións deste tipo para crianzas, por exemplo, supoño que é algo que se podría falar co fabricante. Para finalizar, aquí podéis ver como interaxe o Gorxal coa miña xaqueta lixeira, que é moi lixeira e moi axustada, moi próxima ao corpo, e que non permite con facilidade colocar gorxais que abulten máis, que sexan máis voluminosos por baixo dela. Sen embargo, esta peza integra perfectamente no pescozo, funciona, como decía, funciona ben combinando cos atrapapontas, porque o atrapapontas da xaqueta vai facer por atrapar a ponta da espada ou da adaga neste caso, e a peza ríxida do gorxal vai protexer o pescozo, a parte interior da mandíbula. E, acho, en xeral, que é unha peza de equipamento moito recomendável, é fácil de vestir, fácil de utilizar, e que deberíamos habituarnos a vestila igual que a máscara de esgrima, como unha peza máis do equipamento mínimo, básico, fundamental, que utilizar en todos os exercicios que fagamos, porque é unha zona crítica, delicada, e que pode producir lesións graves. Por tanto, recomendo que botedes unha ollada ao link que coloco en baixo. Este non é un vídeo patrocinado, sponsorizado, mas acho que é a primeira vez que vexo unha solución para a gorxa que realmente me convence. Se queréis ver unha revista un bocado máis en profundidade acerca desta peza, en inglés, podéis vela no canal de Escola Gladiatoria de Matt Easton, que vou tamén ligar en baixo na descripción. Resumo da opinión que lle merecía Matt deste gorxal, desta protección, era o gorxal de esgrima histórica para xente que non quere utilizar gorxais de esgrima histórica.